A provincia de Lugo volve ser testemuña dun momento decisivo do nacionalismo galego. A cuarta Asamblea Nacionalista, que suporá unha escisión nas Irmandades da Fala. Ocorreu aquí, en Monforte, entre o 18 e 20 de febreiro de 1922. Aos pés deste mosteiro que vedes, de San Vicente do Pino, tomaron unha foto de grupo algúns dos seus asistentes. Foron días de tensións internas e de debates sobre a dirección do movemento nacionalista que desembocaron nunha escisión. Era un momento complicado, no que Castelao tomara partido por unha das correntes. En 1922, no mes de febreiro, 18 e 20 de febreiro, vaise celebrar esta cuarta Asamblea Nacionalista. Desenvolverase na localidade de Monforte de Lemos. Escolleron Monforte porque foi idea básica de outra mente privilexiada, Vicente Risco. Por ser un centro neurálxico nas comunicacións dos camiños de ferro. Ponto de chegada ou ponto de encontro de un norte e de un sul. Un lugar óptimo para que xentes das Irmandades da Fala puideran achegarse en tren. Monforte de Lemos é unha cidade cun peso histórico fundamental. É un lugar relevante no Reino de Galiza. E centro, como era todo Lugo, de unha economía agraria. En Monforte exercía un notario que se chamaba Banet Fontenla e acordan que se celebraría. Banet foi un dos, digamos, da xeración anterior, desde unha perspectiva máis ben conservadora, pero foi un apoio firme do erguismo. E todo nesa orde de cousas facía a Monforte a localización óptima. Castelao deu unha conferencia no casino centrada nos seus debuxos. A cuarta Asamblea das Irmandades da Fala, ou cuarta Asamblea Nacionalista Galega, vai ser a decisión no seo, de maneira además moi profunda, das Irmandades da Fala. As Irmandades da Fala foron creando distintos núcleos de dirixentes e de equipos en distintas cidades galegas. Unha das máis importantes é a da Coruña. Lois Peñanovo, Antón Vilar Ponte. Outro sector era o sector católico que estaba establecido en Ourense alrededor da revista Nós. De Ourense, Arturo Noguerol e Vicente Risco. Mais da metade dos socios eran da Coruña. E na Coruña estaba moi relacionada co tradición republicana e liberal da cidade. Había unha división entre dúas líneas ideolóxicas dominantes no seo das Irmandades da Fala, que eran os partidarios da política directa, que eran as xentes vinculadas á Coruña, e os partidarios de levar a cabo unha política cultural. A parte que había persoas no seo das Irmandades de ideoloxías moi diversas, dende extrema dereita católica, que pode representar, dito de maneira moi simplificada, Vicente Risco, ou persoas separatistas, ou persoas partidarias da independencia de Galicia, socialistas. O grupo da Coruña defendía a intervención política en todo. Partidarios de executar ao máximo un programa político, e, por tanto, unha intervención política directa. A postura dos de Ourense defendía a non participación en política ou a politicismo. Partidarios de manteren unha liña ideolóxica nítida, nacional e nacionalista, sen contaminacións, entre aspas,
desa política activa. Que pretendía chegar a unha concienciación e unha transformación das ideas do pobo por medio da actividade cultural. Sería unha postura capitaneada por Vicente Risco, maioritariamente xentes que facían parte das Irmandades da Fala en Ourense. Mais non só. De tal maneira que, por exemplo, Daniel Castelao, Pontevedra, fai parte desta última postura. E o ideador das Irmandades da Fala, o promotor da primeira Irmandade da Fala da Coruña, Antón Vilar Ponte, participa tamén nesta segunda postura. Logo había un problema tamén de liderados, porque se elexían os organismos directivos cun criterio democrático de unha persoa, un voto, a Coruña dominaba, porque tiña a maioría de socios. Isto non beneficiaba a Risco. E Risco estableceu o regulamento para que houvese unha votación funcional baseada na calidade máis que na cantidade. Esa tensión entre, diríamos, as irmandades máis republicanas, co seu centro de gravidade na Coruña, e unhas irmandades máis indefinidas desde este punto de vista de monarquía ou república, pois racha aí, e Castelao vaise co sector Risco. Castelao, nestes momentos, considérase que está baixo digamos, a influencia, vamos poñer ese termo influencia, entre aspas, de Vicente Risco. Castelao, nese momento, que é artista e que é escritor, vai apostar por o home que fascinaba máis naquele momento, que era o máis seductor intelectualmente, que era Vicente Martínez Risco. Castelao tiña unha amizade testada co conxunto de cadros que en Ourense compuñan ou onde estaba situado o epicentro da xeración Nós. Iso que en grande medida explica que Castelao se posicione co que será a posición de Vicente Risco, de Lousada Diéguez, de Otero Pedrallo e participe da creación da Irmandade Nacionalista Galega. Eso vai crear un esgallamento entre os dous sectores e o Vicente Risco, xunto con outros intelectuales, van crear a ING, a Irmandade Nacionalista Galega, na que vai apostar Castelao. De tal modo que a partir da cuarta Asamblea Nacionalista Galega, por unha banda estarían as Irmandades da Fala en xenérico e por outra a Irmandade Nacionalista Galega. Tivo unha vida moi efémera porque xa pouco despois foi o golpe de Estado de Primo de Rivera. En tempos da ditadura de Primo de Rivera, Castelao irá se aliñando cada vez máis coa esquerda. Traballará a prol do Estatuto de Autonomía para Galicia, e iso levará consigo as críticas dos nacionalistas españois.